Democracia son dereitos, feminismo e civilización. Estas son as palabras e as verbas que presiden este pleno que iniciamos en este momento, un pleno específico do Consello Municipal de A Muller con motivo de 8 de marzo, Día Internacional da Muller. E en Vigo queremos seguir sendo punta de lanza e cidade visible, engranadas con a igualdade. E este é o día de facer de ese principio un principio fáctico e con coherencia na propia realidade. Porque o Consello Municipal da Muller ten que ser en este acto felicitado. O Consello Municipal da Muller de Vigo. E o quero facer en nome de toda a cidade. A súa presidenta, Ana Laura Iglesias, a vicepresidenta, Luz Iglesias Herrero, e todas as asociacións que forman parte deste pleno. Asociación Mulleres Dorna, Asociación Mulleres Lúa, Asociación de Mulleres Progresistas, Asociación Rede de Mulleres Veciñais contra os Malos Tratos, Escola de Mulleres Solidarias, Mulleres Nacionalistas Galegas, Asociación de Mulleres en Igualdade, Asociación Empresarias Galicia, Asociación Feminista Redeiras, Asociación Feminista As Furias, Secretaría da Muller da CIGA, Secretaría da Muller de Comisións Obreiras, Secretaría da Muller de Unión Xeral de Traballadores, Grupo Municipal do Partido Socialista de Galicia PSOE, Grupo Municipal do PP, Grupo Municipal do BNG, Concellería de Igualdade. E formando parte do Consello como convidadas, a Unidade de Igualdade da Universidade de Vigo e FOAMPAS. En un momento tan importante da igualdade. Importante en Vigo, importante en Galicia e importante no mundo. Porque levamos tantos anos de avance na igualdade, traballando duramente e facendo que cada paso se consolide, e en este momento todo corre gravísimo risco. Estamos en un momento de maior ataque á igualdade e ao feminismo probablemente que en toda a nosa vida. E son tantos anos lanzando dende aquí, dende este salón de plenos e dende esta cidade eses berros en favor do feminismo, en favor de civilización e feminismo conxuntamente, de dereitos e de igualdade, que ahora se están vendo gravísimamente amenazados. A emerxencia da extrema dereita en tantos lugares do mundo, con connotaciones tan dramáticas. E mesmo que simbólicamente capitaneados eses movimentos de extrema dereita polo presidente dos Estados Unidos de América, fan de todos os avances elementos de ataque. E temos que estar especialmente preparadas, especialmente dispostas a facer e a resistir e continuar co avance. E ese é o momento que estamos a vivir. Que os que temos máis edad creímos que non o íbamos a vivir nunca. Creímos que non íbamos a vivir aquel momento de final de a dictadura en este país, no que demandar a igualdade era motivo de cárcel, de prisión, e non digamos reivindicarse como feministas. Pois estamos revivindo aquilo. E, por tanto, a nosa visión ten que ser visión con unha profunda carga política. Unha profunda carga política para defender e para seguir avanzando. E este día 8 seguramente é un día tan notable, tan importante en tantos anos para defender esa visión. Porque que sucedía cando non había democracia en este país? Pois que as mulleres non tiñan dereitos.
non había dereitos elementales para mulleres. Eu vivía momentos nos que, cando a miña dona tiña que sacar un pasaporte, eu tiña que dar permiso. Xa non se estilaba, pero eu, legalmente, tiña que dar permiso para que lle deran o seu pasaporte. E iso foi onte. Acaba de ser. Acaba de suceder. E unha vez quiso abrir unha conta no Corte Inglés e lle dixeron que lle tiña que autorizar eu. Estou sendo adultos. Isto foi fai pouquísimo tempo. Pois nos queren levar a eso outra vez. Queren levarnos a esa situación que se simboliza en cuestións que a xente da miña xeración vivimos como parte cotidiana da nosa vida. E nos temos que revelar con toda a forza. E temos que facer deste pleno un elemento de rebelión permanente en contra do retroceso na igualdade. Non só en contra do retroceso na igualdade polas extremas dereitas que o reivindican como principio activo, tamén contra aqueles que pactan cas extremas dereitas e que intentan blanquear as extremas dereitas. Porque este é o momento que estamos a vivir, no que forzas políticas extremistas de dereitas reducen os principios de igualdade, intentan ridiculizar o propio feminismo, pero algúns pactan con eles. Pero algunhas forzas políticas pactan con eles. E isto é un principio de reacción colectiva en unidade, porque podemos compartir esta defensa deste principio. Porque forzas políticas distintas, porque tendencias distintas podemos confluir sobre igualdade, sobre avances, sobre dereitos, sobre feminismo. E esta debe ser un tema central en este momento. E este pleno se iniciará no momento no que a vicepresidenta primeira deste Concello, vicealcaldesa, en este momento asuma esta presidencia, que lle cedo honrosísimamente porque a causa merece a pena. Así que ter un bo análisis, facer as nosas deliberacións e viva o Día Internacional da Muller e viva o Consello Municipal da Muller. Viva a igualdade e viva o feminismo. Moitas gracias. Carmela. Bueno, bo día a todas e a todos. Imos iniciar este pleno da muller co protagonismo do movemento feminista. Todo o que se ten conquerido en dereitos das mulleres foi posible gracias a un movemento feminista organizado, cunha xenda feminista clara, con posicionamentos reivindicativos, porque o 8M non é un día de festa, é un día de reivindicación, de poñer a xenda feminista, a xenda das mulleres no centro, algo que o movemento feminista fai cada día, cada ano, durante 300 anos. Nós somos as herdeiras de outras que estiveron antes que nós. Eu, de feito, hoxe, quitei o abrigo, pero traio unha camelia blanca que era o símbolo das sufraxistas para identificarse. E tamén naquela había movementos en contra do sufraxismo. Síntome moi triste porque levaban a camelia vermella as que estaban en contra do sufraxismo. Hoxe todas as camelias están a favor dos dereitos das mulleres. Vou a darlle a palabra á concelleira de Igualdade, presidenta do Consello Municipal da Muller, para que todas vos sexades protagonistas das reivindicacións. Eu leín todos os documentos, todas as posicións que hoxe ides a defender as asociacións feministas da cidade de Vigo e síntome moi orgullosa, porque nesas reivindicacións máis da metade do mundo, nós as mulleres somos as que estamos presentes. Nós non somos un colectivo, temos unha senda propia, a das mulleres.
e nos vosos documentos queda claramente reflectido. Eu, sinceramente, síntome tan orgullosa de todas e cada unha das vosas asociacións, de mulleres que erguen a voz cada día con moitas dificultades, pero que aí estades e que mantedes esa chama encendida de todas as olas feministas, porque sí, non somos un océano de mulleres que estamos fartas, e eu non podo darlle a palabra a Ana Laura sen antes facerlle unha homenaxe a todas as mulleres que hoxe sufren os conflitos, as guerras. Nós, as mulleres, somos quen máis padecemos decisións que non tomamos nós, as toman os homes. As mulleres loitamos coa palabra, coas ideas e coas propostas. E hoxe tamén quero solidarizarme con Rita Maestre, que onte coñecíamos que leva un ano sufrindo un ataque que é intolerable nas redes, onde amosan a súa vivenda como un lugar onde se practica prostitución, e van homes a chamar a súa porta, xenerando unha situación de indefensión e de impunidade que non podemos soportar. O a que están sufrindo mulleres dos medios de comunicación que se sitúan como feministas, que se sitúan na esquerda e que teñen voz propia no espacio público e que son atacadas polo fascismo, porque as cousas hai que dicilas polo seu nome. Algo que nos identifica ás mulleres e que militemos onde militemos, temos que defendernos. Temos que ser unha única voz a favor dos nosos dereitos. E agora sí, lle dou a palabra a Ana Laura Iglesias. Grazas, Carmela. Bueno, moi bo día a todas e a todos, maioritariamente a todas. Con motivo da conmemoración do 8 de marzo, do Día Internacional da Muller, damos comezo a este pleno cunha reflexión necesaria sobre a importancia de seguir avanzando cara a unha sociedade máis xusta, máis igualitaria e máis democrática. Durante moito tempo as mulleres negóusenos o acceso ao espazo público, aos lugares onde se tomaban as decisións, onde se construe a vida colectiva. Durante moito tempo fomos relegadas ao ámbito privado, invisibilizadas ou silenciadas nas decisións que afectaban ao conxunto da sociedade. Por iso, cada vez que unha muller toma a palabra, ocupa un cargo, participa nun órgano de decisión ou forma parte activa da vida política e social, estáse ampliando a democracia. A presenza das mulleres no espazo público non é só unha cuestión de representación, é unha cuestión de xustiza. A igualdade real constrúese cando as experiencias, as necesidades e as miradas das mulleres forman parte das políticas públicas e das decisións colectivas. Nada do que hoxe temos foi un agasallo. É o resultado de décadas de loita do movemento feminista, de mulleres valentes que abriron camiños, que cuestionaron desigualdades e que reclamaron dereitos fundamentais, o dereito a participar, a decidir, a vivir sen discriminacións e libres de violencias. Vigo é unha cidade cun forte compromiso coa igualdade e cun forte tecido asociativo de mulleres, cunha longa tradición de participación social e compromiso coa igualdade. Boa parte deses avances explícase tamén polo traballo constante de moitas asociacións e colectivos que ao longo dos anos contribuíron a situar a igualdade no centro da senda pública da nosa cidade. Nese camiño colectivo, o Consello Municipal da Muller xoga e xogou un papel especialmente relevante. Trátase dun espazo de participación e de diálogo que reúne asociacións de mulleres da cidade e que permite trasladar ás institucións as súas propostas, as súas necesidades e, sobre todo, as súas reflexións. Por iso, queremos agradecer e poñer en valor a presenza hoxe aquí das integrantes do Consello Municipal da Muller, así como o seu compromiso continuado coa defensa da igualdade, coa visibilización das desigualdades que aínda persisten e coa construción dunha cidade máis xusta para todas. Neste 8 de marzo reafirmamos que a igualdade non é só un obxectivo, senón unha responsabilidade colectiva
colectiva. E sabemos que só avanzaremos se seguimos ocupando espazos públicos, alzando a voz e traballando xuntas por unha sociedade na que ser muller non supoña unha limitación. E por iso, hoxe vos vades a alzar esa voz, hoxe vades a tomar a palabra neste pleno, neste salón de plenos do Concello de Vigo, no espazo onde se debate públicamente os asuntos máis importantes da cidade. Por iso, era oportuno que as mulleres que conformades o Consello Municipal da Muller tamén tomedes a palabra nun espazo de relevancia tan importante política social como este pleno do Concello de Vigo. E xa paso a darlle a palabra a primeira das integrantes do Consello Municipal da Muller, que vai a ser dona Luz Iglesias Herrero. Ela é a representante da Asociación Viúvas Demócratas e, como vicepresidenta do Consello, vai iniciar este turno de palabras falando da situación económica das mulleres, a pobreza e a exclusión social. Luz, túa a palabra. Gracias. Bos días. Hai un tema do que debemos seguir ocupándonos. Somos conscientes de que no mundo occidental o papel das mulleres no ámbito laboral mellorou sustancialmente respecto a 25 anos atrás ou a situación noutros países. Aínda que a desigualdade de ingresos por razón de xénero e raza reducíronse no siglo XX, siguen sendo elevadas. Malia este indiscutible avance, hai motivos para a preocupación. As mulleres continuamos loitando por aumentar a nosa presencia nos estratos superiores da distribución de ingresos. Que se interpón no camiño dun maior avance? Estudos recentes realizados en diferentes países, analizados pola economista belga Marianne Bertrand, proporcionaron probas do papel da maternidade na persistente brecha de xénero tanto na man de obra como aos salarios. En todos os países analizados, as tendencias relativas aos ingresos brutos son parecidas para homes e mulleres antes de ter fillos. Porén, posteriormente, prodúcese unha notable diverxencia. As nais experimentan unha brusca disminución de ingresos que empeza xusto despois do parto. Isto pode deberse a diferentes causas: o abandono por completo do traballo, a redución do número de horas traballadas, a disminución da retribución por hora ou ocupar empregos peor pagados que lles ofrecen maior flexibilidade. Unha ralentización da trayectoria profesional das que continúan ocupando cargos nos que se valora positivamente a disponibilidade horaria e a mobilidade. Por que só as mulleres sofren este maltrato? Os gobernos deberían esforzarse por deseñar outras políticas que axuden as nais a conciliar as súas carreiras e as súas obrigas familiares, que, como todas sabemos, non son exclusivas delas e que por unha absurda tradición seguimos desempeñando. Na actualidade, está demostrado que políticas familiares máis generosas non comportan necesariamente mellores resultados. Unha baixa de maternidade prolongada pode perxudicar as mulleres no mercado laboral, xa que permanecen sen traballar demasiado tempo, acumulan menos experiencia e costa recuperar o ritmo anterior á maternidade. Tamén é moi posible que a obrigatoriedade da baixa de maternidade disuada aos empregadores á hora de contratar mulleres en idade fértil debido aos custos aos que terán que hacer fronte. Pola contra, uns maiores niveis de gasto público no cuidado dos fillos e a educación infantil teñen unos efectos positivos indiscutibles na participación das mulleres no mercado laboral e no seu salario. Outro aspecto recente das políticas familiares son as cotas paternas, que reservan baixas remuneradas para os pais que se perden en caso de que non se aproveiten. Estas cotas paternas son un avance político prometedor no sentido que van dirixidas ao centro da asimetría de xénero nas responsabilidades do cuidado dos fillos. En España equiparouse coa maternidade en 2025 e non é transferible. E mostrouse que os pais están máis dispostos a acollerse ás cotas se viron facer o mismo a outros familiares ou compañeros de traballo. Tería que ser obrigatorio.
Aínda que ata agora as evidencias do seu impacto nos resultados laborais das nais son variadas, son un exemplo de como as leis poden deseñarse para acelerar os cambios nos roles de xénero. As opcións académicas son outro factor importante que representa un lastre para elas no mercado laboral. Aínda que as mulleres superaron aos homes en anos de estudio en casi todo o mundo desenvolvido, elixen sistematicamente campos de estudo diferentes aos homes. É menos probable que elas obteñan titulacións universitarias en ciencias, tecnoloxía, enxeñería e matemáticas que en humanidades. Dado que os estudios de STEM abren a porta a empregos ben remunerados e que ofrecen algo máis da flexibilidade que necesitan as nais, fomentar que máis mulleres opten polo campo das ciencias e matemáticas sería un obxectivo político importante. Un estudo realizado en 2019 por Bredenac aprendeunos que a brecha de xénero na intención de estudiar matemáticas podería explicarse polo feito de que as mozas toman as decisións relativas á súa carreira profesional na tradición e non en se teñen a capacidade necesaria para triunfar nun campo determinado. Isto leva consigo un papel importante do asesoramento educativo nos institutos, de modo que as mozas sexan máis conscientes dos salarios e as implicacións profesionais das diferentes opcións académicas antes de tomar decisións difíciles de correxir sobre o futuro dos seus estudios. A brecha salarial de xénero vaise ampliando coa idade e ao longo da carreira profesional. Con menos diñeiro para forrar e invertir, estas brechas acumúlanse e, en consecuencia, as mulleres corren un maior risco de pobreza e exclusión social a unha idade maior. A brecha das pensións de xénero foi dun 28% en 2020. Reducir a brecha salarial reduciría a pobreza, melloraría a igualdade de xénero e estimularía a economía, xa que as mulleres poderían gastar máis. Isto aumentaría a base impositiva e aliviaría a carga sobre os sistemas de asistencia social. Por tanto, temos que seguir loitando por políticas públicas que se encamiñen a erradicar estas desigualdades. Aínda hai moito que facer. Gracias. Pois agora toda a palabra dona Carmen Campoi Costa, representante da Asociación Feministas Furias, que vai a falar sobre a prostitución, a explotación sexual e a trata de mulleres e nenas. Hola, bo día, grazas. A palabra prostitución provén do latín prostitutio e prostituere, que significa exhibir para venda. Ese é o lugar onde nos deixa as mulleres a opresión máis antiga do mundo, a que emprega o noso sexo para obter poder. O lugar de obxecto sexual, pois a prostitución non é unha institución que diference entre mulleres de primeira e mulleres de segunda, senón que nos entende a todas como mercadoría. Esta industria, xunto coa da explotación reproductiva e a do xénero, reléganos a iso que Simone de Beauvoir denominaba segundo sexo. Desde a Asociación Feministas Furias e desde o feminismo en xeral, consideramos degradante e tremendamente antidemocrático que esta institución non se teña abolido xa, e que en pleno século XXI o consumo de prostitución e pornografía non estea deslegitimado polas institucións que teñen que velar pola saúde e o benestar de mulleres e nenas. Pois non teremos unha democracia real até que a sociedade non impida o consumo de explotación sexual que no canto de recuar cada vez se cotidianiza máis. Xa sexa mediante a emerxencia de novas plataformas virtuais, é dicir, plataformas proxenetas que sacan rédito económico da prostitución allea ou mesmo da propia cultura, na que podemos ver un proceso de pornificación neoliberal á alza. Porque sí, a pornografía non se entendería sen a existencia da explotación sexual. A propia palabra provén do grego, porné e grafía, e significaría literalmente prostitución gravada. E é ali onde as mulleres aprenden a disociar o seu propio desexo sexual e onde os homes, en cambio, aprenden a relacionar desexo e poder.
Xa o di Rosa Cobo, socióloga feminista. A pornografía é a pedagoxía e a celebración da violencia sexual. Se a democracia non lexisla e traballa pola abolición da prostitución, será a industria da opresión sexual a que faga política por ela, a que institucionalice o abuso e faga cómplice ao Estado dun gran perigo para as mulleres, pero sobre todo para as nenas. Porque a desregulación tamén é facer política, pero patriarcal. Unha lei abolicionista integral da prostitución e da explotación sexual en xeral é o primeiro paso para a deslegitimación social e política da violencia sexual, que, lembremos, é atravesada pola cuestión racial e económica. Ninguén no noso país pode falar de vulnerabilidade como un acto de libre elección. Así o corrobora a nova enquisa sobre a percepción social da prostitución, recentemente elaborada e publicada polo CIS. Malia isto, os derradeiros datos sobre o número de homes que recoñecen ter consumido esta explotación son de 2008, é dicir, fai case 20 anos. 20 anos de silencio, porque sen información de calidade non hai políticas públicas efectivas. Desde as Furias reclamamos leis que fagan das institucións espazos seguros que garantan o benestar e a saúde de todas as mulleres, nas que toda supervivinte poida alzar a voz. Porque se é machista, nin é xustiza, nin é democracia. Porque cada vida importa, cada muller importa. Pola abolición da prostitución. Vémonos o domingo 8 de marzo ás 12 da mañá na Praza dos Cabalos. E agora é turno de palabra de dona Estefanía Rodríguez Leiras, ela é a representante da Asociación Feminista Redeiras, que nos vai a falar sobre a corresponsabilidade da vida familiar, persoal e laboral. Ahora, bos días, moitas grazas. Dende a Asociación Feminista Redeiras, como entidade integrante do Consello da Muller do Concello de Vigo, queremos tomar a palabra neste pleno do 8 de marzo para falar dun asunto central, estrutural e demasiadas veces invisibilizado: a corresponsabilidade da vida familiar, persoal e laboral. Falamos de corresponsabilidade porque sen ela non hai igualdade. E falamos dela hoxe porque, male os avances legais e os discursos institucionais, os datos máis recentes seguen dicindo que a vida continúa sosténdose maioritariamente sobre os ombros das mulleres. Non falamos de percepcións nin de sensacións, falamos de cifras actuais e cifras oficiais, cifras correspondentes aos anos 2024 e 2025. Segundo os últimos datos publicados polo Instituto das Mulleres a partir de estatísticas oficiais do Instituto Nacional de Estatística, en España as mulleres seguen asumindo a maior parte do traballo non remunerado. As tarefas domésticas, os coidados de fillas e fillos, a atención a persoas maiores, enfermas ou dependentes e tamén a chamada carga mental. Esa que non se ve pero que organiza, planifica e sostén o día a día. En 2024, un 64% das mulleres realizaba tarefas domésticas a diario, fronte a un 44% dos homes. E cando falamos de coidados directos a outras persoas, a diferencia mantense. Un 41% das mulleres coida diariamente, fronte a un 33% dos homes. Isto non é unha cuestión cultural anecdótica, é unha desigualdade estrutural. Porque ese tempo que as mulleres dedican aos coidados é tempo que non pode dedicar ao emprego, á formación, ao descanso, á participación social ou política, ou simplemente a si mesmas. E isto ten consecuencias moi concretas. Segundo os datos da enquisa de poboación activa de 2024, en España existe unha fenda enorme no emprego a tempo parcial por razóns de coidado. En total, máis de 417.000 persoas traballan a tempo parcial para poder atender responsabilidades de coidado. A gran maioría son mulleres, alrededor de 385.000 fronte a uns 28.000 homes. Repito a idea, porque é importante que se escoite con claridade. Case 14 mulleres por cada home. E cando falamos de persoas que directamente quedan fora do mercado laboral, os datos seguen a mesma liña. Segundo a análise da EPA de 2024, hai alrededor de 2 millóns de mulleres inactivas en España por razóns de coidado, fronte a menos de
400.000 homes na mesma situación. Isto non é unha elección libre no sentido pleno da palabra, é unha elección condicionada por un sistema que segue asumindo que o coidado é responsabilidade feminina. E como consecuencia directa desta desigualdade no reparto do tempo, aparece outra desigualdade que coñecemos ben, a desigualdade económica. Segundo os datos máis recentes baseados nas estatísticas oficiais, en 2024 o salario medio anual dos homes en España situouse en algo máis de 31.000 euros, mentres que o das mulleres non chegou aos 26.000 euros. A diferencia supera os 5.000 euros ao ano, o que supón unha fenda salarial de alrededor do 20%. E a propia análise destes datos sinala que unha parte moi importante desta fenda está directamente relacionada co emprego parcial e coas interrupcións da carreira laboral derivadas dos coidados. É dicir, coidar penaliza e penaliza maioritariamente as mulleres. Pero esta sobrecarga non ten só consecuencias laborais ou económicas, ten tamén consecuencias directas na saúde mental das mulleres, especialmente das nais. Informes europeos recentes alertan dunha auténtica crise de saúde mental materna, sinalando que as nais españolas atopan entre as máis afectadas de Europa por ansiedade, esgotamento mental e sensación de sobrecarga. Non falamos de casos illados, falamos dun malestar estrutural, directamente ligado á falta de corresponsabilidade, á presión constante dos coidados e á ausencia de redes públicas suficientes de apoio. Cando o coidado recae case en exclusiva, o custo tamén se paga no benestar psicolóxico. Nos últimos anos, houbo avances importantes, como a equiparación dos permisos por nacemento e coidado. En 2025, estes permisos recoñecéronse como dereitos individuais, intransferibles e remunerados, cunha duración de 19 semanas para cada progenitor. É un paso adiante, sen dúbida, pero os propios datos amosan que a corresponsabilidade legal non sempre se converte en corresponsabilidade real. Porque os permisos, por si sós, non resolven os horarios laborais incompatibles coa vida, non resolven a falta de prazas públicas suficientes de educación infantil, non resolven a escaseza de servicios públicos de atención á dependencia e tampouco resolven a presión social que segue colocando as mulleres como responsables principais do coidado. Sabemos tamén que este cambio non se construe só con leis nin con servizos, senón dende a base. A coeducación é unha ferramenta clave para avanzar cara á corresponsabilidade, porque educar dende a infancia na igualdade, no reparto xusto dos coidados e no valor do tempo alleo, facilita que estes cambios sexan reais e sostibles ao longo da vida. Cambiar hábitos na idade adulta é posible, pero require máis esforzo cando as desigualdades foron aprendidas e normalizadas dende o inicio. Por iso, dende Redeiras, queremos dicilo con claridade neste pleno. A corresponsabilidade non é axudar, non é botar unha man, non é colaborar cando se pode. A corresponsabilidade é repartir a metade do tempo da responsabilidade e da carga mental. É entender que os coidados non son asunto privado das mulleres, senón unha cuestión social, económica e política, e tamén municipal, porque os concellos teñen un papel clave nos servizos públicos de proximidade, na conciliación real, nos horarios, nos espacios, nas políticas que baixan do papel á vida cotiá. O Concello de Vigo conta con ferramentas municipais de conciliación como os campamentos urbanos en períodos non lectivos, os programas de apoio familiar, o servicio de axuda no fogar ou as políticas educativas en igualdade. Pero estes recursos, sendo necesarios, seguen sendo insuficientes fronte á dimensión real da desigualdade nos coidados. Por iso, consideramos necesario dar un paso máis e avanzar con unha política municipal de corresponsabilidade máis ambiciosa e estruturada. Un plan municipal de coidados que ordene e amplíe os recursos existentes, servizos estables de conciliación durante todo o ano e con horarios adaptados á vida real, apoio específico ás familias monoparentais que seguen asumindo unha sobrecarga maior, reforzo e flexibilización do servicio de axuda no fogar para aliviar situacións de coidado non recoñecidas como dependencia, unha aposta continuada pola coeducación e a corresponsabilidade desde a infancia e, finalmente, a avaliación pública do impacto destas medidas, porque só o que se mide se pode mellorar. Sen estas accións concretas, a conciliación seguirá dependendo do esforzo individual das mulleres e non dunha responsabilidade compartida pola cidade. As mulleres levamos décadas sostendo a vida sen recoñecemento suficiente. É certo que se avanzou, pero mentras sigamos renunciando máis, cobrando menos e cargando con máis, a igualdade seguirá sendo incompleta. Este 8 de marzo lembramos algo moi sinxelo e moi incómodo.
A vida non se sostén soa, sostena o tempo, o traballo e os coidados, e mentras ese custo siga recaendo maioritariamente nas mulleres, non haberá xustiza social nin igualdade real. A corresponsabilidade non pode seguir sendo unha promesa, ten que ser unha realidade. E esa realidade constrúese con decisión política, con recursos públicos e cun cambio profundo na maneira de entender a vida, o traballo e o coidado. Nada máis, moitas grazas. Grazas, Estefanía. E agora é o turno de Esther Mariño Costales. Ela é a representante da Secretaría da Muller da CIGA e vainos a falar sobre a discriminación, a brecha salarial e o acoso laboral. Moitas gracias. Neste pleno específico do Consello Municipal da Muller, que se convoca ás portas do 8 de marzo, Día Internacional das Mulleres Traballadoras, compre que as mulleres alcemos a voz e deixemos claro que, neste día, queremos fuxir de conmemoracións. Estamos hoxe aquí para dar un contido social e reivindicativo a esta data. O 8 de marzo non é un ritual, é unha data de loita. Porque desde o feminismo levamos décadas explicando algo esencial. O que chamamos desigualdade non é unha suma de casos soltos, é unha estrutura, un sistema que ten nome, patriarcado, e que opera en todos os ámbitos e no ámbito laboral vese con especial claridade. O mundo segue organizado como se o traballo das mulleres fose complementario, como se a nosa trayectoria laboral tivese que encaixar ao redor dos coidados e como en certos sectores, precisamente os máis feminizados, merecen salarios máis baixos porque se consideran naturais ou vocacionais, realizando en numerosas ocasións tarefas e funcións que seguen invisibilizadas. Isto non é neutral, é un xeito de injustiza normalizada. Por iso, cando falamos de fenda salarial, non falamos só dunha cifra, falamos da violencia económica, a forma en que o sistema reparte o dereito a vivir con dignidade. E esa violencia ten mecanismos moi concretos. A fenda salarial é a expresión máis clara e máis doada de medir todas as desigualdades que as mulleres sofremos e acumulamos no mercado de traballo. Peor acceso ao emprego, máis temporalidade, máis parcialidade, maior peso de contratos fixos descontinuos, como precariedade encuberta, penalización no uso de dereitos de conciliación, obstáculos para a promoción profesional, acoso, teitos de cristal e unha infravaloración sistemática dos traballos feminizados que sosteñen a vida e a economía. Os datos amósano con claridade. En Galiza, cos últimos datos do IRPF, a fenda salarial foi do 17,7%. De media, 4.700 euros menos que cobramos as mulleres ao ano, pero o feminismo leva tempo dicindo que a pregunta non é só por que gañamos menos, senón que a arquitectura social fabrica e perpetúa esta desigualdade. Cando falamos do champegañento, falamos da precariedade e da parcialidade. Hai un dato que explica moi ben. Cando se estima canto cobraría cada persoa se traballase todo o ano a xornada completa, a fenda salarial en Galiza baixaría ao 7,2%. É dicir, o 10,5% da fenda explícase pola parcialidade e a temporalidade, condicións de contratación penosas que golpean sobre todo as mulleres. O 40,2% das mulleres non chegan ao salario mínimo interprofesional, fronte ao 28% dos homes. E no extremo oposto, cando falamos das rendas máis altas, o 80% son homes e só o 20% mulleres. Isto non é mérito do azar, é poder. Compre deixar constancia de que a aparente baixada da fenda salarial a respecto do ano 2023, ano no que a fenda era do 18,4%, non responde a unha muller estrutural, senón, sobre todo, ao efecto das subas do salario mínimo interprofesional que benefician máis as traballadoras por ser en elas a maioría nos tramos menores de ingresos, como xa explicamos. A proba é que, en termos absolutos, as diferencias non diminuíron. Pasamos de 4.332 euros anuais de diferencia en 2014 a 4.706 euros anuais en 2024. É dicir, nos últimos 10 anos as diferencias acrecentáronse. O sistema funciona porque hai un traballo invisible que o sostén. Ese é o traballo de coidar, limpar,
atender, organizar a vida, é a base da economía, pero segue recaendo maioritariamente nas mulleres. Mentres ese traballo sexa privado, gratuito ou mal pagado, a igualdade laboral será un espellismo. E, ademais, a desigualdade non remata cando remata a vida laboral. Cando nos xubilamos, todas as discriminacións e diferencias sufridas na nosa vida laboral acumúlanse. E isto deriva en que 2024 a pensión media das mulleres galegas foi un 33% inferior a dos homes. 1.317,81 euros de pensión media dos homes fronte a 833,55 euros de media das mulleres. Isto é o que chamamos feminización da pobreza, a precariedade acumulada convertida en destino. E cando falamos de discriminación laboral, temos que falar tamén do terceiro mecanismo, o máis silenciado, o acoso laboral, sexual e por razón de sexo. Porque o acoso non é só unha conduta individual, é unha forma de disciplinamento patriarcal. En moitas ocasións serve para lembrar quen manda, quen marca límites, para castigar a quen non se coloca, a quen non obedece, a quen reclama dereitos, a quen non acepta bromas, insinuacións, desprezos ou control. O acoso é unha forma de violencia que busca producir un efecto claro: medo, silencio e expulsión. Falamos de cando unha muller cala para conservar o emprego, cando pide un cambio de quenda para fuxir dun ambiente hostil, cando renuncia a promocionar, cando deixa un posto por non soportar o acoso, e etc. Reclamamos que compre coller esta realidade e actuar con urxencia. Pese a que levamos xa varios anos con melloras a nivel formal, as cifras dignos co impacto destas normas de promoción de igualdade é moi pequeno. É preciso que nas empresas e no marco das relacións laborais se acorden plans de igualdade, protocolos de acoso e medidas de conciliación reais e efectivas e sobre todo que se apliquen e se desenvolvan, que deixen de ser documentos para evitar posibles multas e que se convirtan en rutas de acción. O feminismo non pide favores, exixe dereitos. E hoxe falar de fenda salarial e acosar é falar de dereito a vivir sen medo e con autonomía material, porque sin independencia económica non hai liberdade real. E porque unha sociedade que se di democrática non pode tolerar que a metade da poboación teña que pagar un imposto invisible polo feito de sermos mulleres. Exiximos desde xa medidas efectivas para cambiar estas condicións. E agora é o turno de doña Obdulia Veiga Román, ela é a representante da Rede de Mulleres contra os Malos Tratos de Vigo e vai a falar sobre a violencia de xénero. Bo día. No Día Internacional da Muller, reunímonos non só para celebrar os avances acadados, senón tamén para mirar de fronte aquilo que aínda non nos doe como sociedade. É unha desas realidades que non podemos ignorar é a violencia de xénero. A violencia machista non é un problema privado, non é un conflito doméstico, é unha manifestación extrema da desigualdade estrutural que aínda persiste entre homes e mulleres. É unha vulneración de dereitos humanos, é tamén unha responsabilidade colectiva. En España, cada día, ao redor de 500 mulleres presentan denuncias por violencia de xénero. Detrás de cada cifra hai unha historia de medo, de silencio, de resistencia. En Galicia, milleiros de mulleres están actualmente baixo protección do sistema Biogen. E aquí en Vigo, centos de mulleres viven con medidas de protección activa. Non falamos dunha realidade afastada. Falamos das nosas veciñas, das nosas compañeiras de traballo, de mulleres que camiñan polas mesmas rúas ca nós. Aprendemos a nomear as realidades que antes se invisibilizan, a violencia psicolóxica, a económica, a digital e a violencia vicaria. Pero, por outra banda, os avances legais non sempre garanten respostas perfectas. E aí é onde debemos ser honestas e honestos.
Recentemente, unha decisión xudicial en Sevilla otorgou a custodia dunha nena de 6 anos ao seu pai, investigado presuntos abusos sexuais, mentras o procedimento penal estaba aínda en curso. Casos como este crean unha gran preocupación social, oblíganos a reflexionar sobre a coordinación entre a xusticia penal e a xusticia de familia. Interpélanos como sociedade sobre como escoitamos as nais que alertan de posibles situacións de risco. Un dos grandes retos dependentes é precisamente ese, que a protección sexa real, eficaz e preventiva, que non teñamos que lamentar despois o que puido evitarse antes. Outro reto é a prevención. Sabemos que entre a mocidade persisten actitudes de control disfrazadas de amor. Sabemos que o uso das redes sociais xerou novas formas de vixiancia e acoso. Sabemos que aínda hai quen minimiza a violencia ou a pon en dúbida. Por iso, a educación en igualdade non é unha opción ideolóxica, é unha ferramenta fundamental de prevención. Tamén debemos reforzar os recursos locais. Os concellos, como administración máis próxima, xogan un papel esencial. Debemos seguir investindo en coordinación, formación e atención especializada á violencia de xénero. Non se combate só con leis, combátese con recursos suficientes e unha vontade política sostida no tempo. Hoxe, neste Día da Muller, non abonda con reafirmar compromisos, debemos renovalos, porque igualdade real non será posible mentras existan mulleres que vivan con medo, porque a liberdade non é plena se depende dunha orden de protección, porque a democracia tamén se mide por como protexen as persoas en situacións de maior vulnerabilidade. Según sigan existindo carencias importantes na protección e nos recursos dispoñibles para as vítimas de violencia de xénero. E isto resulta especialmente preocupante se temos en conta que a cidade resista un número elevado de casos e solicitudes de protección cada ano. Atopámonos cunha clara escasez de recursos económicos e sociais, posto que as axudas directas que se ofrecen son moi limitadas. Isto dificulta moito as mulleres poidan reconstruir a súa vida con autonomía despois de sufrir unha situación de violencia. Existe tamén unha falta evidente de servicios integrais especializados. Na nosa comunidade non existen recursos específicos e seguros para atender mulleres que, ademais de sufrir violencia de xénero, teñen problemas engadidos como pode ser as adicións. Esta falta de atención integral deixa nunha situación moi vulnerable aquelas vítimas con necesidades máis complexas. Ademais, Vigo concentra un número elevado de casos activos dentro do sistema Biogen e que supón unha carga importante para os recursos policiais e de seguimento. Esta presión pode provocar que as avaliacións de risco non sexan todo rápidos ou completas que deberían. Tamén a nivel Galicia hai limitación no sistema de acollida e protección. A Rede Galega de Acollemento conta con prazas temporais, pero moitas veces a demanda supera a oferta e o que fai que non sempre se poida cubrir as necesidades reais das mulleres, que ás veces quedan sen refuxio axeitado. En definitiva, aínda que existen mecanismos formais de protección, os apoios prácticos para as vítimas siguen sendo insuficientes, sobre todo en cuestión clave como o apoio económico, os recursos residenciais especializados e os servicios multidisciplinarios. Que este 8 de marzo non sexa só unha data no calendario, que sexa un recordatorio de que cada avance foi froito de loita colectiva e que os retos pendentes
Exíxennos unidade, responsabilidade e valentía. É agora o turno de dona Ángeles Arias Miño, ela é a representante da Escola de Mulleres Solidarias e vainos a falar sobre a importancia e necesidade da educación en igualdade no ensino. Bos días. A educación para a igualdade é unha necesidade. Desempeña un papel fundamental para empoderar as xeracións futuras, erradicar a discriminación e construir unha sociedade na que todas e todos teñan as mesmas oportunidades, para construir sociedades máis xustas que poidan previr a violencia de xénero, o acoso e os estereotipos. Unha educación en igualdade permite que as e os rapaces medren libres de prexuicios, fomenta as relacións baseadas no respecto e na solidariedade, facendo que a ciudadanía teña opinión, identifique as injustizas e sexa máis democrática. Permite desenvolverse a nivel personal e colectivo, fomentando a empatía, a comunicación afectiva e o respecto na diversidade. É necesario a igualdade na educación porque garanta os dereitos, a igualdade de oportunidades, producindo un cambio sociocultural e construindo estruturas baseadas na equidade. A enseñanza debe reflectar unha realidade inclusive, donde se valoren as habilidades de cada un e cada unha, sin restriccións de xénero. A igualdade en educación beneficia as crianzas e non condiciona polo xénero. Implica un compromiso colectivo da familia, do profesorado, do alumnado e das administracións. Os resultados son positivos en canto a mellores resultados académicos. Se potencia o aprendizaxe cooperativo. É unha inversión valiosa, esencial para unha sociedade democrática e participativa. O enfoque cara á igualdade debe asegurar que reciben o mesmo trato, unha educación en igualdade de xénero, en igualdade de oportunidades, en igualdade de condicións, en igualdade social. A igualdade é unha prioridade mundial da UNESCO que demanda máis atención no sistema educativo en relación ao acceso, ao contido, ao contexto. A estrategia da UNESCO para a igualdade céntrase na transformación de todo o sistema en beneficio de todas e de todos. No sistema educativo, a igualdade se debería manifestar en libros gratuitos para todas e todos, acceso universal á educación, acceso aos recursos tecnolóxicos, e para acadar unha igualdade real é necesario implementar medidas de equidade, pois a igualdade por si sola non pode abordar as desigualdades profundas que existen debido ás diferencias socioeconómicas, culturais ou de capacidades. A equidade asegura que cada estudante reciba o apoio necesario para ter as mesmas oportunidades. A implantación de medidas de equidade non é sinxela e ofrece resistencias, xa que se pode ver como unha redistribución inxusta polos recursos empregados para outros. Mais é necesario unha educación inclusive porque aporta beneficios, ofrece as mesmas oportunidades, recoñece a diversidade, implica adaptación de programas, distintas metodoloxías e mellora o rendemento e as habilidades sociais. Os desafíos son rematar cos estereotipos de xénero, xa que o alumnado está exposto a mensaxes baseados no seu xénero. O papel do profesorado é fundamental. Os acosos e violencia son problemáticas que hai que afrontar. Medidas tolerancia cero, o acoso, utilizando protocolos diseñados para este tipo de comportamentos, crear un entorno seguro, educar en igualdade e conseguir unha ciudadanía con valores, comprometida, participativa, corresponsable. Polo tanto, é imprescindible para ter igualdade, débese comenzar en idades tempranas na escola e coa colaboración da familia e das administracións. Só así conseguiremos unha sociedade democrática, respetuosa e libre. Moitas grazas.
E xa para rematar, ten a palabra doña Toñi Lorenzo Rodríguez, ela é a representante da Asociación de Mulleres Dorna, que nos vai a falar sobre mulleres, dependencia e discapacidade. Bo día. Pois empezo dicindo, como nai dun rapaz con discapacidade, o gran problema que teñen no mercado laboral para tomar un emprego e para ser recoñecidos e valorados. Moitas veces as dificultades veñen sobre todo de prexuizos. Hoxe me centrarei no tema mulleres, dependencia e discapacidade. Como empecéi dicindo, teño moita experiencia neste eido da discapacidade, do que conleva, porque o vivo diariamente. E sendo muller, o tema se agrava aínda máis, porque o paquete Mulleres, Dependencia e Discapacidade aborda moitas capas de desigualdade e discriminación. En moitas sociedades, as mulleres foron miradas como débiles, e son miradas como débiles, coas expectativas para elas de ser coidadoras ou desenrolar traballos discretos na sociedade. Esta percepción intensifícase cando falamos de mulleres con discapacidade, porque afrontan unha dobre carga, ser percibidas non só como febles pola súa condición de xénero, sino tamén pola súa discapacidade. A dependencia non só se refire á necesidade de cuidados físicos ou emocionais. As mulleres con discapacidade atópanse nunha posición de desvantaxe a maiores cando se trata de acceso a empregos. As expectativas sociais poden facer que estas mulleres non teñan as mesmas oportunidades que homes, quizá nas mesmas circunstancias. Son miradas como persoas ás que hai que coidar, non como persoas que poden ter unha vida autónoma e activa. Iso réstalle autoestima e reforza a súa dependencia en outros, como familiares, institucións, etc. A discapacidade nas mulleres, a miúda e invisible, non se fala dela. As mulleres con discapacidades físicas ou mentais, por exemplo, teñen menos visibilidade nos medios de comunicación, o que contribuye a que a súa realidade non sexa mirada, nin escoitada, non vende. Se a isto agregamos a estigma de que a discapacidade pode ir acompañada dunha pérdida de feminidade ou sexualidade, xera unha discriminación enorme ligada a dereitos sexuais e reproductivos, como tamén a desexos e necesidades físicas ou emocionais. É necesario que as políticas públicas e as accións sociais recoñezan que as mulleres con discapacidade teñen necesidades e dereitos específicos que deben ser atendidos de forma integral. Isto inclúe, entre outras cousas, acceso a unha educación inclusiva, a garantía dun emprego digno, a servicios de saúde adaptados ás súas necesidades e, sobre todo, o dereito a vivir unha vida libre de discriminación. Porque ese binomio discapacidade e xénero xera situacións de vulnerabilidade e a atención neste aspecto non só debe centrarse na dependencia, sino tamén na promoción da súa autonomía, na participación social e no empoderamento. Remato dicindo que a discapacidade non debe ser vista como unha limitación, ten que ser vista como parte da diversidade humana, que debe ser recoñecida, respectada e valorada. É importante promover unha sociedade inclusiva que valore a diversidade e que ofreza a todas as mulleres, sen distinción, as mesmas oportunidades para participar plenamente na vida social, política e económica. Bo día. Rematadas as lecturas das reivindicacións de todos os colectivos feministas, eu teño que comenzar dicindo que estas reclamacións non se poden quedar nunha lectura por parte de cada asociación, senón que as administracións temos que tomar nota de o que reclamades. E eu animo ao Consello Municipal da Muller a que moitas das propostas que hoxe se fixeron aquí
tanto a nivel local como a nivel autonómico como a nivel estatal, convírtanse en propostas para desenvolver accións concretas. Eu, como tenente de alcalde do Concello de Vigo, tomo nota das cuestións que teñen que ver coa nosa capacidade de acción local, porque aínda que moitas das reclamacións que aquí se fixeron son competencias da administración autonómica, non é menos certo que o mundo local, como moitas de vos comentáchedes, é a política de proximidade a que vive o día a día da situación das mulleres e, polo tanto, temos que implementar con ou sen competencias, como facemos en outras moitas cuestións, medidas e recursos para mellorar a promoción da igualdade e a loita contra as violencias machistas. E creede que cando se iba escoitando, pois se iba pensando temos que poñer este plan en marcha, temos que poñer este plan en marcha. Pero eu animo, non, a que sexa o propio Consello Municipal da Muller o que nos traslade propostas, non, para que as poidamos ter en conta e formen parte dos nosos orzamentos. De feito, no novo plan de igualdade 26-30 para a cidade aparecen moitas destas reclamacións e ademais tamén aparece a necesidade de que os orzamentos tamén sexan transversais e que as mulleres estén presentes sempre. Por lo tanto, eu vos animo a que sexades ose reivindicativas, que saiamos o domingo 8 de marzo a reivindicar nas rúas, a alzar as nosas voces e que sexades tamén reivindicativas no Consello Municipal da Muller. Tede a seguridade de que as que temos a oportunidade de poder tomar decisións non entendemos as reivindicacións como confrontación, senón como ideas. Temos que estar abertas a escoitar ideas que se poidan implementar. Por lo tanto, eu vos digo que me sinto moi representada por todo o que aquí comentáchedes, non? É certo que a situación económica, a discriminación laboral, a fenda salarial, a feminización da pobreza é un grande reto que temos padecido as mulleres secularmente. E que todo o que nos afecta costa tanto que se convirta tamén en toma de decisións legais. Sin leyes non é posible avanzar, aínda que eu son consciente, como todas vos, de que as leyes non son o instrumento que cambia toda a estructura de desigualdade e de violencia que padecemos. Tanto é así que por primeira vez temos conquerido que nun plan de loita contra a violencia machista no Pacto de Estado aparezca regulada a violencia económica, cando é algo que vimos padecendo fai moito tempo. Todo nos costa moito, as mulleres exactamente igual que a violencia digital ou a violencia vicaria, non? Son reclamacións que levamos anos e anos reclamando que sexan reguladas e que conseguimos despois de moita loita, non? Polo tanto, creo que temos que prestar especial atención á situación económica das mulleres, que sí, en moitas ocasións é violencia económica a que padecemos. Dende logo, xa sabedes a posición deste Concello en relación á prostitución, á explotación sexual e a trata de mulleres e nenas. Nós somos abolicionistas e eu tamén reclamo e estou moi farta, e o digo así de alto, de que non teñamos todavía unha lei abolicionista da prostitución e esclavitude das mulleres. O temos clarísimo. E ademais, pois eu tamén quero ser optimista, porque o feminismo ten conquerido moitísimos avances. E tamén o temos que decir, porque se non decimos que cando traballamos xuntas, cando reivindicamos, somos capaces de facer avanzar a sociedade cara á igualdade, parece que o noso traballo non ten resultados. E o noso traballo ten sido grandemente transformador. Grandemente transformador.
A situación que temos hoxe as mulleres nada ten que ver coa de fai poucas dúcias e gracias ao movemento feminista. E, polo tanto, eu tamén quero ser optimista. Por qué? Porque o noso discurso, digan o que digan, o pretendan ocultar ou negar, sí que ten influencia na sociedade. Claro que a ten. Ten tanta influencia que toda a sociedade española está a favor da interrupción voluntaria do embarazo. Eso conseguimos nós coa nosa loita. O conseguimos as mulleres organizadas, pero tamén en torno á prostitución. Os datos de esa enquisa do CIS encargado polo Ministerio de Igualdade, pois a mí me fai ser optimista. O 71,6% da sociedade di que a prostitución fomenta a violencia contra as mulleres, a considera violencia. O 79% considera que pon en risco a dignidade das persoas e o 85,6% cree que se ten que castigar aos puteros. 85,6%. Por lo tanto, eu son optimista, porque non é xa unha reclamación exclusiva do movemento feminista, sino que é unha posición mayoritaria do conxunto da sociedade. Por lo tanto, sigamos reivindicando, falando alto e tendo as ideas claras, aínda que suframos tantos ataques, porque sufrimos moitos ataques que certamente tamén cansan un cansancio mental, pero as mulleres levamos moito tempo loitando polos nosos dereitos e nos ten que mover porque conquerimos resultados, non? E eu tamén quero que esa mensaxe é moi importante. E tamén hai un amplio consenso entre a sociedade sobre limitar o acceso ás persoas menores a contenido pornográfico. Un 93,3%. É unha maioría aplastante. E o temos que regular. Temos que pasar das propostas á acción. Polo tanto, eu creo que é moi acaído ter aquí tido unha posición sobre a prostitución, a explotación sexual e a trata de mulleres en homes, a hipersexualización, o uso do noso corpo como mercadorías. Esa é a grande. É o grande obxectivo que ten que ter o número 1 da senda feminista. Eu teño claro. E xunto a eso, por suposto, a corresponsabilidade e a coeducación. Son elementos fundamentais da nosa loita. Non pode seguir recaendo nos nosos hombros todo o que ten que ver co sostén da vida. Por que temos que nós que soster a vida? Por que temos que facer frente aos coidados? Por que? Por que tantas mulleres sinten un peso insoportable? Por que? Pois, por suposto, que temos que seguir tendo no centro a corresponsabilidade e a coeducación. A educación é fundamental, o decimos sempre. E certamente aí sí que queda moito por acadar, porque aínda que as normas establecen a educación igualitaria, non temos avanzado suficientemente en educación e temos que ser aí tamén moi reivindicativas. Fai non moitos anos a coeducación era un elemento central tamén no discurso feminista e das institucións. E se ten debilitado esa reclamación, polo tanto, temos que poñela tamén no centro e agradezo moito que o movemento feminista teña tan claro cal é a folla de ruta. Por suposto, a violencia de xénero, non? De mulleres asasinadas e 2 persoas menores son cifras que nos teñen que conmover. Si en lugar de ser asasinatos de mulleres foran asasinatos de homes por cualquier outra cuestión ou asasinatos de persoas por outro tipo de violencias, estaría levantado este país. E non está levantado este país. Cada día que leemos, coñecemos un novo asasinato de mulleres, se toma con unha normalidade que nos ten que indignar, compañeiras. Así que, sí, en cada 8M tamén falamos desa violencia machista que nos asasina por ser mulleres, por nacer mulleres, por ese simple feito. É unha cuestión que ten que estar tamén sempre no centro.
E, por último, a situación das mulleres que teñen dobres desigualdades, non? Todas temos unha desigualdade estrutural, apadecemos no conxunto do planeta, eso nos une como movimento feminista con unha senda conxunta, pero é certo que se eres unha muller con dependencia, con discapacidade, se eres unha muller racializada, tantas mulleres, non, que teñen que hai que sumar outras desigualdades, non, que se suman á desigualdade global, porque tamén é certo que os homes con discapacidade e con dependencia non sufren as mismas desigualdades que as mulleres con dependencia e discapacidade. No centro está ser muller, non? Para sufrir desigualdade e sufrir violencias. Por lo tanto, temos que facelas tamén presentes e o movimento feminista é un movimento global, é un movimento que defende a todas as mulleres dende logo, cos vosas lecturas, coas vosas reclamacións, eso ten quedado claro. Vigo, eu creo que é unha boa cidade porque sempre tivo un movimento feminista moi organizado, con as cousas moi claras, non? E eu, pois, me sinto moi orgullosa de que haxa mulleres así na cidade e que saibades que nos aprendemos de vos. Nos necesitamos tamén que vos sexades reivindicativas e que tiredes de nós para que sexamos moito máis ambiciosas. Hai que ser ambiciosas, é certo. A min non me costa nada recoñecer que sin vos, seguramente, este Concello, dende a política institucional local, non tería tomado tantas decisións. Foi o movimento feminista o que obriga sempre as institucións. E eu nunca, eu sou unha muller que me considero feminista, pero nunca, dende o mundo institucional, quero apropiarme do movimento feminista. O movimento feminista non forma parte nin é territorio de ningún grupo político. É territorio das mulleres. E foi ese movimento o que nos fixo movernos a sindicatos, a grupos políticos, ao conxunto da sociedade. Por lo tanto, reivindicar o movimento feminista tamén é algo fundamental no 8M. Así que o domingo nas rúas para berrar alto e claro e para reivindicar. Nós, as mulleres, somos, o teño clarísimo, a posibilidade dun mundo mellor, dun mundo sin guerras, dun mundo sin violencia, dun mundo que remate cun sistema patriarcal injusto para todo o conxunto da sociedade, para nós, que somos as que sufrimos a desigualdade e a violencia, moito máis, pero para o conxunto da sociedade, tamén polas nosas crianzas, pola xente nova, temos que rachar co sistema patriarcal que é o que imos a berrar nas rúas. Moitas gracias a todas, sodes un orgullo. Si vos parece, poñémonos aquí diante e facemos a foto de rigor de mulleres presentes. Gracias.